O nacemento de Cima xurdiu pola necesidade das mulleres que estábamos traballando no audiovisual, decatándonos de que sempre éramos as mesmas nos mesmos sitios, e poucas. Entón, nos preguntamos, é que non hai máis ou onde están? A irrupción de Cima no panorama audiovisual o que fixo foi cambiarnos a vida, impulsando medidas para que teñamos oportunidades. A primeira medida que tomamos foi encargar un estudo de como era a representatividade da muller no cine español, a todos os niveis, en todas as profesións. E a verdade é que os resultados foron brutais. Sentimos, vamos, que era absolutamente imprescindible cambiar isto. Ao pouco de empezar a nacer Cima, naceu en Madrid, entón decidimos que había que achegar Cima a todas as comunidades. E Galicia foi a primeira no ano 2009 e o segundo Congreso Cima xa se celebrou en Galicia e que foi a Cinematografía Europea, todas as mulleres do audiovisual europeo. O sistema de puntos nas axudas públicas fai que máis mulleres de líderes de equipos técnicos se sentidas en conta a hora de conformar equipos e logo as reservas de crédito nas axudas tamén fai que máis proxectos impulsados por mulleres teñan o seu lugar. Estamos moi lonxe do 50-50, pero estamos no camiño. Non era que non houbera mulleres no cine. No cine hai moitas mulleres traballando. Onde non había eran os postos de responsabilidade e aí foi onde incidimos. Ali onde as políticas públicas chegan e Cima puido impulsar medidas, o nivel de oportunidades para as mulleres é maior. Cima cambiou o relato do cine español.